Boas, nós somos Gonzalo Uxía e Iraida e o noso proxecto chamase Arroutada Sociedade Cooperativa. Somos alumnos de ciclo superior Administración e Finanzas do Instituto IES Fernando Wirth. O noso proxecto é unha organizadora de eventos, principalmente deportivos, dirixidos a tanto cidade como poboación pequena. O típico de que o teu irmán ou a túa curmá ou que sexa compite en fútbol, baloncesto ou voleibol e ese partido ou ese evento non está ben organizado. Entonces, nós enfocamos a nosa empresa en preparar ou dirixir e axudar esas persoas a ter unha boa organización. En nuestra empresa también disponemos de una aplicación que nos ayuda a organizar los eventos deportivos y además nos ayuda a fomentar el turismo y la promoción de comercios aquí en Galicia. Eliximos a cooperativa xa que adecúase máis á nosa forma de negocio, fomentando o traballo en equipo e facilitando a toma de decisións de maneira equitativa.